en Madrid, pois no aeroporto hai... Os alumnos do instituto tamén poden gozar da experiencia educativa do programa Erasmus. Os programas de inmersión académica noutros países nos distintos graus académicos foron unificados e nuns días dous alumnos do IES Valdoasma realizarán en Portugal as prácticas do ciclo formativo de electromecánica de vehículos. Onte tivo lugar no propio centro unha charla con responsables destas iniciativas para asesorar e resolver dúbidas entre o alumnado. O que nos pretendemos dar a conocer principalmente os obxectivos do proxecto, do programa Erasmus Plus, é o proxecto que nos estamos desenvolvendo, que se chama Impulso á Empleabilidade. É un proxecto para alumnos de enseñanza básica e tamén de ciclo medio de automoción, é dicir, tanto a especialidade de electromecánica como de carrocería. Hai varias salidas, todas de un mes, a Alemania, Croacia, Francia, Portugal, xa digo, entonces explicamos todo o que é a organización, as condicións, desde as condicións económicas, todas as, digamos, as obligacións e, digamos, os beneficios que ten esta acción formativa. É directamente práctica, o que se vai a facer a outros países? Sí, o que se fan son actividades similares ás que se fan aquí, as empresas, empresas similares ás de aquí, de automóvil, Es dicir, o que pasa é que, ten un componente de tipo formativo, a nivel lingüístico, e parte deso a nivel cultural e de conocimiento de outro país, de outra xente, de como se vive, como se está organizado todo. Trátase de programas empurrados dende Europa que levan anos implantados nos distintos niveis formativos e que van na liña de fomentar a formación profesional. A Unión Europea, o Departamento de Educación, o que pretende incentivar o máximo posible, apoiar, digamos, a todas o que é a formación básica de formación profesional e o grado medio, Está, digamos, en eso, facendo un impulso importante, especialmente de tipo económico, Sí, porque normalmente asociamos máis isto do Erasmus aos estudos universitarios, pero non é así. Sí, eso foi un tema que realmente en moitos sectores non sentou moi ben no seu momento, porque, digamos, que aglutinou a todos os proxectos que había, porque había outros proxectos como era o Grundi tamén, para persoas en formación de adultos, o que era convenios, todo eso engulleu o Erasmus e pasou a chamar Erasmus Plus. Martín e Pablo cursan segundo curso de FP básica en mantemento de vehículos e onte escoitaban atentos ás cuestións fundamentais que teñen que coñecer e tramitar antes de iniciar esta aventura. Díxonos Paco, que é o que nos organizou todo isto, se queríamos ir facer ao estranxeiro as prácticas. E a nós é unha cousa que nos interesa, porque aparte podemos aprender cousas que alá non se poden aprender aquí. A onde ides ir, xa o tedes decidido? Sí, a Portugal, a Lisboa. E entonces será unha estancia de un mes, non? Unha estancia de un mes que contaremos cun piso e cun concesionario que nos va a meter. Bueno, ilusionados? Bueno, nerviosos tamén, porque é un sitio tan grande, despois de estar aquí, pois é algo que che mete un pouco de intimidade dentro. Que tal levades o portugués? Ben, a ver. O tema lingüístico e a cercanía foi o que vos animou a escoller Portugal? Bueno, pode ser tamén iso, pero tamén era porque, nós aquí a casa un mes desde Portugal aquí é rápido. Entón, creo que foi eso que nos chamou tamén a atención. Sí. Ademais, aquí gustan as carreiras, a min interesadamente gustan os rallies, sempre se pode aprender algo. Imos ali a convivir os dous, a ver se nos entendemos ben. De momento aquí sí, non convivimos, pero a ver, imos intentalo. É unha experiencia como estar na universidade. Sí, compartir piso e traballar e nada máis. Cando vades a realizar estas prácticas en Portugal? Empezamos o 15 de maio deste mes e acabamos o 15 de junio. E xa rematades o curso ali, claro. Sí, acabamos ali e traeremos aquí a falar cos profesores e depois para Europa. Ojalá nos chamen para quedar alá. Rematades, claro, o curso e o ciclo. Sí, a ver se nos colleran alá a traballar porque sería un puntazo.